Eu quería preguntar unha cousa no Gonzalo Pleno, que é o tema da megafonía, que os vimos na misa, non se escoita nada ben, non hai maneira. A única que se escoita é a Mireia sí que se lle escoita máis. Pois eu pego o micrófono moito. Pois, Igual é por iso. eu creo que tedes que, xa para a recollida das actas e todo, creo que é importante que este funcione ben. Estamos para a veña de antes Xa, non se teñe nada que decir a ti, non que joder. estamos aí vais verificar que a legislación a través de unha empresa que a hacer nada e aí lo canal. Vamos a tocar un sí. Vamos a começar entonces a pasamos o inicio do expediente de modificación das Mireia Explicade vos o primeiro punto. claro, sí, claro. Nós solicitamos para abordar as cuestións, consideramos os direitos, os necesarios, explicar por unha banda a proposta de modificación da ordenanza do IBI e por outro, unha série de fixacións sobre os expedientes onde vemos unhas irregularidades. Entón, vou empezar co tema do IBI. Nos últimos anos, os membros da Corporación deste partido levamos insistindo mediante mocións que o objetivo de iniciar un expediente de modificación da ordenanza do imposto de bens inmobles para introducir unha serie de bonificacións contestativas que consideramos fundamentais para atender as necesidades sociais e económicas dos nosos veciños e veciñas. Na situación actual, moitos dos núcleos rurais do noso concello parece carencias significativas en tanto a servicios básicos como abastecemento de auga ou saneamento. Isto provoca unha carga fiscal que debe suportar estes propietarios de terrenos nestas áreas que non se corresponde con o nivel de servicio que realmente reciben. De feito, existen parcelas que, debido a sus condicións intrínsecas, non poderán ser edificadas por non cumprir parámetros urbanísticos, por normativas sectoriais, por a posibilidade de dispor servicios básicos urbanísticos como abastecemento, saneamento ou electricidade. Este contexto crea unha desigualdade evidente en canto ás cargas fiscais, especialmente se non se aproba de forma definitiva un plan xeral de ordenación que adapte a delimitación dos núcleos rurais ás verdadeiras necesidades dos nosos habitantes. Por todo isto, proponemos establecer unha modificación do 90% no cota íntegra do imposto correspondente aos terreos comprendidos dentro dos núcleos rurais delimitados polo ordenamento urbanístico municipal, e esta modificación tería vixencia durante os 5 anos seguintes á entrada en vigor da nova ordenanza, sempre que se presente solicitude previa por parte do propietario e se justifique a imposibilidade de edificar por incumprimento dos parámetros urbanísticos ou por imposibilidade de dispor dos servicios básicos urbanísticos, tanto a través do Concello como dos medios individuais. Isto se ha verificado e ten posibilidade por os servicios técnicos municipais. Consideramos que esta medida non só aliviaría a carga fiscal dos propietarios, senón que tamén fomentaría a conservación de espacios rústicos e a mellora da calidad de vida das zonas rurais. Ademais, tamén é fundamental establecer unha bonificación del 30% da cota íntegra do imposto para as vivendas e locais situados en edificios que instalen sistema de aproveitamento térmico ou eléctrico da enerxía proveniente do sol para o autoconsumo. Promover políticas que favorizan o uso de enerxías renovables é esencial para avanzar cada un modelo de desenvolvemento sustentable e responsable do medio ambiente, e esta modificación tería que ser durante os 5 anos seguintes á da instalación, sempre que os sistemas instalados cumpran as condicións que os servicios técnicos municipais consideren convenientes. A modificación da ordenanza de imposto de bens inmobles, mediante a introducción destas modificacións, é, por tanto, unha medida necesaria e urxente para promover a justicia fiscal, fomentar o uso de enerxías renovables e atender as necesidades dos núcleos rurais do noso concello e asumir as responsabilidades correspondentes. Por tanto, solicitamos que se inicie o expediente de modificación da ordenanza reguladora do imposto de bens inmobles según o artículo 17 do texto definido de fazendas locais, co fin de establecer as seguintes bonificacións contestativas que beneficiarán a veciñanza de Vila de Cruces. Bonificación do 90% na cota íntegra do imposto correspondente aos terreos comprendidos dentro dos núcleos rurais delimitados polo planeamento urbanístico municipal ou medio establecido no artigo 74.1 do texto respondido a la lei reguladora das fazendas locais durante os 5 anos seguintes da entrada en vigor desta ordenanza, sempre que a solicitude previa por parte do propietario que se justifica a imposibilidade de indicar por incumprimento de normativas sectoriais, parámetros urbanísticos ou por la imposibilidade de dispor os servicios básicos urbanísticos, tanto a través do Concello como por medios individuais, verificar esta imposibilidade por os servicios técnicos municipais.
E de bonificación do 50% na cota hídrica do imposto ás vivendas e locais situados en edificios que teñen instalados sistemas para o aproveitamento térmico e eléctrico da enerxía provista do sol para autoconsumo durante os 5 anos seguintes á súa instalación, sempre que esteban reúnen as condicións que os servicios técnicos municipais creen convenientes. Este é o primeiro punto. Vale, non, primeiro. Punto por punto, non? Quere que se... Sí, imos punto por punto, despois xa... Ahora imos tratar este, despois... Por eso, Sí. Bueno, nada, no noso caso aquí temos que votar en contra por un tema, xa sabedes que na anterior vez que trouxerades un puntos non era igual, era similar, houbera un informe técnico desfavorable, porque decía que incluso era ilegal da maneira na que estabades propoñendo, e sí que é certo que solicitastes o pleno fai 2 semanas, pero xa sabedes que estivemos co pleno do presuposto, entón non houbo tempo material para facer ningún tipo de informe, están mirando a documentación e todo, pero claro, sin informe técnico nós non podemos votar a favor de... Solicitamos un inicio de expediente, non? Estamos fora para aprobar o inicio de expediente. Bueno, o inicio de expediente pódese valorar, o que se pode valorar é como que primeiro sin informe técnico realmente iniciar un expediente, Non podemos facer absolutamente nada. É dicir, primeiro hai non que sabemos se é legal, de que vamos, non? Se nunca vamos, malamente podemos no correr de outro. É dicir, que é un tema abandonalo era máis, pero é unha parte técnica, política, non un tema... é que foi falado cos técnicos, dixeron que sin informe técnico que non, realmente está incompleto, realmente, este apartado, entón, bueno. Na outra casi que proxectes manifestei muchas dudas sobre a viabilidade, precisamente algo pagar algo mejor. La viabilidade que para poder hacer otras cosas, porque creo que está limitada, está condicionada, eso es hasta que son, o en aquellos casos creo que son, es dependiente de la aprobación, están. Después, por otra parte, porque creo que es selectiva que esto están pensando, porque entendí que a mayores que antes era quitado todo, pero ahora o propietario que hay una solicitud y si no cumple, cuando se quita, cuando se modifica, ¿no? No, sí, nós lo que tendencia, todos estes terrenos, despois, por exemplo, que teñas unha pinta, se non é que non tenga unha parcela mínima, pois que pagas a urbana, cando non pode dar urbana. Pero en mayor derivada, en menos de 300 metros, pero fue metida dentro del rural, en un mayor valor, la parcela, y que unificar la parcela al lado, vale más de parcela turística. Entonces, a ver, efectivamente, que después que el diseño claro, que cumpla legalidad en algún supuesto, no significa que será. Normalmente, claro, que puede ser, ahí sí que requeriría un tipo de informe de atención superior. Bueno, en la otra parte, en la parte del 50%, es algo claro, pero por eso que está. La eficiencia energética está por ejemplo en edificios que entiendo que casi todas están subvencionadas a su instalación. Están subvencionadas o es a capacidades para precisamente a xente que están en outras edificacións que tienen esas características, creo que sería desmediorable, porque non ten nin está subvencionada, nin ten capacidades económicas para avanzar, posiblemente a través de subvención. Pues, sin embargo, paga menos impuesto que calquera, unha vivienda calquera que está con luz eléctrica normal, pero que non ten capacidades para incluso ni para subvencionarlo, porque quitan los subvenciones. Hasta de esa condición que lo tienes que dar para energética primero paga eso es esa posición. O sea, creo que es entonces incluso gente que podría montar la subvención si no tiene la capacidad de la suficiente para eso porque es capaz de hacer están violadas o sea, entonces fijas hoy quizás la norma existe pero no una vez a ver tratar de incentivar non que contes non subvención ou subvención, pero incentiva explicar non é incentivo, pero que despois se pode contar a subvención ou non é a parte. Pero estás incentivando que se tenga capacidad para poder yo creo que se está haciendo en Gerard, si creen
Por desgracia, igual non coincido con que ten menos capacidade. Todo eso mencionado, eu creo que non, bueno, Para mí non encaixa para nada eso. É menos da densidade que temos aquí. É dicir, que eso normalmente, sí, que está en subvencións, hai temas individuales, onde teria que aplicar un tema individual, e aí podrías coller un cambio dese, pero outro cambio para mí non o vexo, pero para nada. Menos lo que temos neste concello, a dispersidade que temos onde estamos todos. Isto ten que ver, investigar como para subvencionar e que subvencionas, que subvenciona o concello, que ten que subvencionar o concello. Claro. Pero si Para para hacer una bonificación, sí, a gente que aposta por una ciencia en serio. pero ti ahora mismo ti que Non ten que ver a dispersidade para nada. como aportas aquí a bonificación? Eso eu non o vexo encaminado, ni tampouco somos ricos como que se acaba. Por la parte de Sí. Vale. Vale, a ver, por un lado, nós estamos de acordo coa bonificación, ademais, estamos en clara desventaxa con concellos limítrofes, non sei se neste sentido tamén descoñezo, necesitaríamos informes técnicos para poder avaliar, ademais, para este pleno está convocado desde fai 10 días, ou 12 días, non se nos achegou ningún tipo de documentación, non? Por un lado, necesitaríamos que houvese algún tipo de informe para poder valorar isto, e por outro lado non teríamos incumbinte tampouco en iniciar o expediente. Se inicia o expediente, despois estamos pode chegar a que salgan adiante esos informes e poder valorarlo de forma máis técnica, porque tampouco temos coñecementos suficientes nese sentido, entón necesitamos que técnicos informen disto, non? Entón, a nosa postura é a abstención, basicamente por iso, non? Estamos de acordo con que haxa esa bonificación e que se inicie ese expediente para valorar se é posible ou non, pero tamén necesitamos máis información, entón, bueno, pues, vamos a absternos deste votar. Bueno, a ver, o tema, por exemplo, de eficiencia enerxética ten caixa sí ou sí, pero que está moitísimos concellos a nivel galegos, ten caixa todos. Está tenemos que dar dudas. Entonces, a nosa proposta de iniciar o expediente ten que falar con os clientes e despois se vai a iniciar para adaptar tamén todo o código ou está imposible facer o que Sí, por iso que por estudialo, non me Es decir, ao respecto que esta proposta que tenemos aquí está funcionando máis ayuntamiento de Galicia. E ayuntamientos da mesma población ou menos que Vila de Cruz. Vila de Cruz está aí encaminhada a pasar un ayuntamiento de terceira categoría. Creo que desde o punto de vista da corporación ten que facer todo o posible para que se sostenga aquí e para que haxa facilidades para todos aqueles que queiran construir ou aqueles que apostan por Vila de Cruz. Temos así non a todo por Vila de Cruz que darán aquí 4 bancos. Os outros se marcharán por aí dentro. Esa é a postura nosa, que nos decimos que se inicie o expediente, que se estudie. Oye, estudiamos moi rapidamente o outro para decir que non procedía, porque faltaba, porque da maneira que estaba presentado non procedía. Aquí houve tempo suficiente como para os técnicos dicir, oye, poden iniciar o expediente, depois estudiamos, depois volvo a debater o expediente de tramitación moi rápida. Volvo yo a dicir, fai 2 semanas que solicitou este pleno, e como comprenderá, nós estábamos todos os suportes. Cando outra vez nos aportamos con os técnicos Sí. Bueno, evidentemente, pero por qué? Por que se sacou outro día unha plaza de intervención, de técnico de intervención? Precisamente porque non hai o personal necesario para poder sacar estas cuestións en pouco tempo. Já está. E non... Non, se as cuestións son vosas, non son nós. Señor Concelleiro, usted me interesa esa bonificación que se concello. Non lle interesa. Mire, se lle interesa... voulle dicir, a usted que lle interesou 29 anos, cantas bonificacións fixo? Perdón, usted. Pregunto, cantas bonificacións, cantos asentaron aquí? Cantos asentaron aquí? Hai bonificacións, usted subieron o polígono Sí, funcionando. é vostede que fixo, montar un bueno, non sei que. Aprobamos para que Está larga, abandonado. e viñeran para Vila de Cruz. Así para lamentar que aquí usted Sí, non quere... recórdolle quen perdeu habitantes.
Cantos tiñamos e cantos quedamos? Sí, sí, Pola súa xestión tan espléndida. Un piso de futuro que por parte Xa. do goberno de ustedes Xa. e que dedique un céntimo a, pues, Sí. a Sí. consignar un pouco de futuro aquí. Por céntimos xor dedicado a vostede O mismo. futuro é agora, que di que no ano 90 éramos 8.400 personas en cruces, e hoxe estamos en 5.000. No, oye, Sí, no, no, 89, perdón, Da- 89, con 70 e pico, Nas- 70 e pico, estábamos cerca de 10.000 habitantes, con 70 e pico. Digo usted. No, pero eu estou falando do cando entrou. Non, esa nosa postura. Estoy falando de usted gobernando con vostede, que vai a pasar, gobernando con vostede, e la de vai a pasar a terceira categoría. E é lamentable que aquí claro, pasa claro. de nada. Pois claro, se nós temos coherencia, batemos, é normal que sea así. Ciclo superior, ni facer nada para que haxa un centro de día, ni facer nada de nada. E que fixo vostede? Pero vamos a ver, usted fixo un centro polivalente e chamoulle centro de día, cando sabe perfectamente que o solicitou para unha subvención que non vale para centro de día. Parece mentira que vostede No, parece mentira vostede. non teña máis vistas de cultura. Mira, Gala. vostedes se chegar, se aproba un pouco de Mira. chegarían a un acordo que a Xunta de Galicia dice, oye, por cedo o centro, quédense ustedes con eles o colexio de Berza e pagan un centro de día e pagan un centro público que sea da Xunta. Pero usted moitas propostas fai, é porque non fixo nada. A xente de Vila de Cruces ou se vai para Silleda ou se vai para Madrid ou se vai para Santiago. E De verdad. que cando chegamos ali ao cementerio, ao cementerio, ao sanatorio, que a xente nos diga, é lamentable que os nosos maiores os teñamos que mandar para outro lado. E cando aquí teñen posibilidades a poder ter. Usted sabe- Usted sabe o contrato que sacou de residencia o que levaba dentro? Acórdese usted. No, oye, nós empezamos a traballar con futuro de Sí, pero acórdese usted cando sacou o contrato de residencia que levaba dentro? É que non cumpleu, é que non dixo nada. Foi usted, o que calou. A residencia estaba funcionando. Así que, sí, estaba, como estaba. E non vou seguir, porque os informes que hai aí de inspección da Xunta, Mira, ao fin e ao cabo, o tempo pasa moi rápido, máis rápido do que vostedes pensan. sí. Pasa máis rápido do que vostedes pensan. E depois a sociedade vai ver o que vostedes lle fixeron, vai ver o que lle fixeron outros. Eu non vin que usted mover un dedo, non? Sí. Sí. Así que, Nós non vamos votar. Bueno, a nosa proposta é apostar por Vila de Cruces, Sí, é buscar vías de alternativas palabra está de ben. poder fijar población e de poder buscar cousas que sean un atractivo. Non ser un ayuntamiento, pois, De palabra está ben. sí. chamarlle outra cousa que lle chamamos por daquel pouco. Por desgracia, non hai máis que as persoas maiores e o que temos non temos menos. Iso é. Efectivamente, usted está sacando ese tema Eh, como lamentos, está sacando como lamentos. Oye, aproveite esos 2 millóns e pico que ten, que eu facer infraestructuras para Que que se- aproveite eso, que- é non malgaste. que eu que temos, nós temos eso porque foi o que nos quedou. Foi o que ten que facer é cerrar. Oye, cerro o instituto, cerre a guardería, a escola, cerre a residencia, o que ten que facer é deixar de cerrar, eso está. É porque xa a escola está facendo, o Instituto da Ben. Cerrar todo, porque é o que pretende. O que hai que cerrar é o Iso que batedor iso igual, que- que é lá arriba. No, perdón, Que metemos ben cartos aí para nada. Vamos continuar. Nós vamos votar contra, que estamos abertos Bueno, muy bien. estamos abertos a Vamos a ver, claro, que usted non tiene un informe, pero non un informe de secretaría e informe de intervención para decir isto para votar a favor. Non pode votar pero a non é favor. outra hora, é Porque- nós vamos a contar e dirá, intención de expediente, pero vamos a votar contra. Claro, vamos a ver. Votos a favor? Votos contra? Abstencións? Eu, con respecto a isto, creo que se a iniciación do expediente tampouco sería demais que o grupo de goberno xa estivera para poder abrir. Ese é o punto que queda. A ver, temos ahora aquí, temos aquí con presencia do señor alcalde e a Marco Concilleiro. Ten a palabra o Partido Popular, explique cada motivo. Pois, xa dixen na exposición, Empezar por un punto e matámoslo. moi ben. Vamos a empezar logo de ter expedientes, unha serie de novidades que vou ir lendo e para que se quere un cumprimento, pois foi lendo. Non, pero que vai no punto por punto. Dígame, isto aquí, isto aquí. Vamos a empezar logo pola reparación da ponte de Liñares.
Aí hai un informe, Monte de Villares. sí. Bien, vale, Monte de Villares. ¿Qué es lo que pasa con Monte de Villares? Vamos a comenzar. Informe técnico. Práctica. Dice 3 autorizaciones sectoriales. El expediente solo consta 1. ¿Qué pasó con las operativas? Pregunto. O tema da Monte de Villares, aparte de eso, ¿qué más construcción hay a Monte de Villares? No, si tú quieres. Cuando no hay problema, Eu que quero que se quere. claro, no quieres, no hay que tener más. A ver, nos ordenamos aquí, hay un informe de intervención de Secretaría, que básicamente, ¿qué pasa con Monte de Villares? ¿Qué es lo que pasa con Monte de Villares? Se nos temos Estudio, decir, si no me Hay contesta, un todos contratamos, hay un informe de intervención de Secretaría. es un informe técnico. Que, bueno, Tienes que checar. Es decir, se piden 3 autorizaciones. No expediente hai unha, non te van a outras 2. entonces, ese é o programa da Monte de Villares. No, hai máis, pero empeza por aí. Se debe ser está. Eu vou empezar a usted, a Monte de Villares antes era así. E a mí que me conta con eso. Sabe o que voy a decir? Sí, é que. Era así, desde que chegamos nós, Sei que ten que ver iso con eso. 20 a 9 anos. Ten que ver con eso. No leva máis de 29 anos, pode levar 70. 70 anos, igual. Estoy falando que se leva así, 29 anos, Sí. antes serían outros que se fixeran antes que fiquen de iso por vos. Pero se está así, e hoxe cambio de vida así, vamos. E hoxe así. Sí. Eu claro, porque que ten a autonomía. As cousas están ben. Non incumplidas, Eu vos que contesto rápidamente, que diga a Monte de Villares, o mismo tiene a súa presentación, a correcta. Outro tema que usted falaba, que decía que tiña o despeche do non falei, ainda non cheguei aí. Non cheguei aí. Vai me contestar ou non vai contestar? Eu non digo nada. Por que non hai 2 autorizacións sectoriales que terán que decir? Nós temos que, eu digo a contestar, si é. Non vai contestar. Bueno, pues entonces, por el Paso ao segundo punto. vamos a quedar con un punto. Entonces, pouco ler, escoite, non contesta nada. Sí, no. Usted mismo contestar, usted siga con esto, decir lo que ten esto. Que clientes estén aparte de esto. Bueno, empezamos logo. É importante. Que clientes estén aparte. Non vou ler, que escoite, que intervinte. En primeiro lugar, se pose na tramitación do expediente que se emitou un informe técnico do parte da arquitecta municipal, dona María Alba López Barreiro, na que se prevê a necesidade de autorización sectorial dos organismos de Augas de Galicia e Patrimonio Cultural e ESA, para poder executar as obras de dito expediente, que se informa favorablemente o proxecto únicamente coa autorización sectorial de Augas de Galicia, non constando no expediente a iniciativas de outras 2 autorizacións. Ademais, na autorización de augas exponse uns condicionantes xerais entre os que se indican que as obras autorizadas son as que se definen na documentación técnica e que toda modificación das características desta autorización requerirá previa aprobación de Augas de Galicia. Comprobouse in situ que a obra non se executou baixo dos mesmos condicionantes que autorizou o organismo de Augas de Galicia. E no expediente administrativo non consta ninguna de outra autorización de Augas de Galicia que autorice os cambios que foron realizados na execución da obra. En canto a autorización da ESA, é procedente debido á intervención situacional e influencia do aeroporto Rosalía de Castro e Santiago de Compostela. En canto a autorización de patrimonio cultural, tamén é preceptiva está a intervención da proporcionamento de bens de patrimonio etnolóxico, como son os muiños que se atocan a calor da Pompi, obxecto de intervención. Hai que ver no resultado final de intervención, cabe moitas dúbidas de que o patrimonio cultural autorizase a intervención executada. O día 22 de maio de 2023, a arquitecto dos servicios técnicos municipais do Concello emite unha certificación por un importe que determina 171,78 euros. A certificación respecto as unidades de obras executadas a 19 de maio de 2023, entre as que se incluyen as seguintes. No capítulo de estructura, un muro pantalla, y no capítulo 4, unha barandilla de 90 centímetros con 2 pasamentos de tubo de ferro sobre pilastras con perfiles de ferro incluso plata tradicional. Vale, salientamos que estas partidas, ante a realidade visual da obra, evidentemente
non se ejecutar ningún muro de contención, tampouco se debe ejecutar, non se ejecuta o muro, ni a cimentación deste muro, ni a excavación. O mesmo día, se tratou unha recepción de obra asignada polo alcalde do Concello e polo representante da Agencia Adjudicataria, que conformidade da directora facultativa da obra, exame de la técnica dos servicios municipais. Na ata declárase a recepción da obra sen reservas. Con todo, a ata inclúe unha serie de fotografías da obra realizada na especie con tal calidad que non se executó a de 90 centímetros con dos pasabantes de tubo, sobre pilares de superficie de carga. En lugar de cada parece un parapeto de formigón. Dice parapeto de formigón non estaba previsto no proxecto da obra, e por conseguinte non se puxo en conhecimento da obra de Galicia, cando se dictou este organismo a preceptiva autorización para a execución da obra, para aplicar a zona de policía do campo do Río Sur, o Río da Viaria. Ademais, o excuste é inferior ao grande previsto no proxecto. O día 23 de maio de 2023, a empresa subdirectora das obras presentou no Concello de Viladecruz unha factura con data 19 de maio de 2023 por a execución desta obra. Estas partidas da factura incluen as seguintes, que corresponden con unidades de obra referidas anteriormente, como a baranda metálica e o muro pantalla, que a vista da realidade física evidencia que non se realizará. Por outro lado, o 8 de xulio, a interventora municipal emitiu un informe de fiscalización relativo ao expediente de contratación para a reparación da ponte ordinaria no que refire que se realizou a comprobación material efectivo de investimento ou conforme a realización da obra, para manifesta que a tenentar ou está a mentir ou non foi ali, unha de dúas. Usted non vende que usted está moi preocupado, Sí? está moi preocupado por a seguridade. Chama usted un muro pantalla. Que é un muro? Que é unha pantalla? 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 Non pantalla, xa non te contestar. Xa aí se conta. Isto é unha viga peraltada. Isto está completamente unido a viga. Usted sabrá que é unha viga peraltada. Sí, a súa profesión ten que saber. Sí. Vale. Pois isto é unha viga peraltada. Que une completamente o que é a viga maestra, fíxose o canto completamente e a viga peraltada armada. O seu escribado da rodonda de 10 e a rodonda de 12 é rematado con todas as formaduras. De hecho, é mentira, porque se ve no técnico muro que está proyectado, que está proyecto, vese a pedra que está real, que non se pode. Por qué? Como? Non se fixe, Pero que? un muro. Un muro para Pero como para non ten un muro lateral onde apoia ese non é un muro lateral, hai unha partida de vigas que son os muros laterales, é onde a partida do hormigón para facer eso. Al muro de vigas e ao muro de cabeza desta viga peraltada, o muro de cabeceira, unen tanto unha parte como a outra, fai o apoio na cabeceira, como a parte da outra e a viga peraltada. E non lle dicir máis, non se fixe porque para fazer a elección é posible, porque estaba máis planteado o proxecto. Eso Despois de estar, e non me diga que se fixe porque era físicamente imposible facer. ese é o que pode dicir usted, pero non ten máis nada. Pode moi fácil. Pode usted un martillo e cada un vai picar ali e vai saber usted se unha viga peraltada ou viga barata. Porque por armadura usted ten que facer opcións. E a brandilla, A brandilla que está aquí está utilindo viga peraltada. Viga peraltada. Usted vai ter esas autorizacións, esos cambios de obra, ou vamos a meter consta de unha viga por riba desta viga pantalla. Vamos a meter unha viga por riba desta, unha barandilla por riba desta viga peraltada. e que esta viga peraltada non tiña que haber. Eso di usted, Está certificada, pero que a que quixera. eso Está certificada, que quixera. isto, a viga peraltada. No, a brandilla. Usted pagou. Está cosa. Sí, para eso unha cousa pola outra. Quer dizer que se usted mete un muro peraltado, mete un muro e mete Hai unha parte de notificación. unha viga peraltada, Hai unha notificación. te vai. A usted preocupalle que se apagan as obras. No, Usted fale con veciños. a mí non me preocupa que se fagan as obras, a mí me preocupa que se fagan ben. Usted preocupa, no, Se fagan ben, a obra é unha lei. a obra E está, non usted parece. a obra está con garantía. Non ten problema, está con garantía. Non ten problema. Se non vai a caer. E usted, se ten alguna duda de todo isto, ya sabe de que porque se operan por a intención de ustedes se tienen. Que claro, de aquí non hai nada que rascar. Porque descarga igual que un tiene que poñer acá.
Entón, isto preocupa porque é preocupado. Claro. Outro tema máis. Expediente de egreso. As dúas, millóns de seguridade do elemento e acercamiento de egreso. Hai dos proxectos aí. Por que xa non vou ler, está? Xa perdeu. Por que? É mellor que nos expliques ti, eu creo, porque dentro do Sí, lendo os libros novos. Sí. Primeiro, hai dos proxectos. Por que a mínima partida o proxecto que vai con subvención vale X e a mínima partida o proxecto que paga con sello con fondos propios vale moito menos? A mínima partida. Que sabe que iso delí, claro, Deixe-me colocar, porque sabe demasiado. Pero que non calense. un día que tengo usted. Dime que hai un proxecto que ten os precios que nos chegou a realizar. No, estamos todos realizados. Aí hai dos diferentes. Un con fondos propios e outro unha subvención de precios. Cal é de fondos propios? Importa. Os mismos. Os dois proxectos son de 30.000 euros. Pero solamente se fixo un proxecto. Ali hai un na parte de atrás da iglesia e outro detrás da baixa da Rafael. Hai dos proxectos. Sí. Por que? Fíjese usted, porque o mismo, a mesma partida. Eu explico moi rapidamente. Sí. E os centros son técnicos. Eu non entendo para os técnicos. Porque é técnico. E os centros sei que consultan, eu non o sei, consultan no CIPI, que é a base de datos. Ou non é ese? Non, é que utilizou. É que se ustedes consultan a base de datos, a base de datos que temos hoxe, a base de datos que vamos ter dentro do ano e medio, vai cambiar de precio a base de datos. No cual, son ustedes quen consultan ao CIPI. Non é lo que consultan. Os técnicos consultados non tenden a base de datos. Si, non, estou falando dos proxectos. Os proxectos utilizaron esa base. Non, os proxectos. A mesma partida vale moito máis subvencionada que sin subvención. Pois mire, iso vou contar. Será por o técnico, vou repetir. Consultará o CIPI polo tema dos datos, do valor que ten cada momento. Digo, porque outro tema non lle podo explicar. Pois entonces, como usted quere estar, entramos aí, executores e certificados tamén. É que hai diferencia nos anos dos proxectos, non sei se o visto. Un é de 2021 e outro de 2023, entón os precios teñen que variar ali. E ele sabe perfectamente de que estou a falar, porque nos consulta... No, pero bueno, para matizalo, porque parece que foi na mesma fecha e un é do ano 2021 e outro do ano 2023. Por que se colocou un pavimento de inferior calidad ou inferior precio ou estaba proxectado? Un pavimento de peor calidad. De inferior precio ou estaba proxectado. Sigo sin entender o que está preguntando. Ou non quero entender. Vou dicir, o pavimento proxectado era un pavimento de pedra a buscar lá. Que vale uns caras. Salir de suficio foi un rachado, que é o máis barato para el mercado. Explique por que se vai echar máis calidade nos proxectos. Ten unha calidad que é igual. No, o acabar non é o mismo e o precio non é o mismo. Eu quero entender que iso antes estaba así. Volvemos a orar, máis me dá. Eu estou non estamos intentando pagar xo. Aquí nada es igual, a mí no. Ahora está así. Hai que ver. Cambiou. O que doi é que se pagan horas. Pero é que estaban mal. E o que doi é que normalmente se piden subvencións que veñen do turismo e se pagan. Eso é o que doi. Entón, a usted molesta moito eso. Sabe como molesta que se paga todo. Usted non lle preocupa para nada os vídeos. O que lle preocupa, normalmente, mira, se vou meter un pouco por ali, outro pouco por ali, poden lle dar un gueto, iso é o que lle preocupa. Pero, claro, esta obra non se parece nada a esta obra. Isto é como hacer aquí un estado onde hai nada, máis ou menos. E agora mesmo aquí temos unha obra completamente ordenada. Iso que preocupa a usted. Pero por lo resto,
E depois o resto, como se consultar coa base de datos, son ustedes. Tenéis que consultar coa base de datos. É un produto A. Que ao menos non quero opinar nin deso porque non quero opinar. Entón, eu quero que perdón para paso de que non se quere. Bueno, sí, pasado. Está agora, selección del depurador de agua con industrial. Sí, é como decisión de cambiar de parcela, con respecto ao proxecto. Cambiar as parcelas. Sí, con respecto ao proxecto original. Pero se está aí, estaba por aí, non. Que eu entendo así. No. Esa parcela é onde está a cooperativa. E aquí estaba na outra, no proxecto. Na outra cama. No, claro, non é a misma. É zona verde. É que zona verde. Sí. É que por lá. Pregunto que mete unha decisión. Por qué? Que cambiou o proxecto a resultado. Pero se pensou, porque se non parte a nave, porque usted na nave, prima da nave non vou considerar nada. No, pode ganar. era por outro lado. A parcela por outro lado, a parcela de espacios verdes. Pero non se está para verdes. No. É lo caso non. Hai unhas parcelas ali, non sei se sabe usted. Hai dúas. Sí, Unha, onde está ahora colocada, onde se executou, máis a nave, que ten clasificación, e depois hai outra que ten espacios verdes. Isto parte exactamente igual. É unha obra, como se feita no tempo, finalmente, obligou que ali ao matadoiro a montar unha depuradora ao matadoiro, que se a montar ao propio cruceiro, se vertía nela, e que diga, se salía a auga depurada, e non tiña que montar o matadoiro, pois tuvo que montar o matadoiro. Cando aquí, en algún pleno, é dicir, pola parte do Grupo Popular, me pediren a mí que lle montara unha depuradora ao matadoiro. No cual, nos ahora mesmo aquí montamos a depuradora que vale ao matadoiro e máis vale para as instalacións que se poden montar no polígono. Que di que se todos os anos nós temos aquí unha subvención de 120.000 euros, eu pregunto, por que antes non se aproveitaba esta subvención? Que xa unha subvención de 120.000 euros, por que non se aproveitou? Hai moito tempo que veñen os 120.000 euros e non se está aproveitando. Entón, pregunto, por que non se aproveitou eso? Como nós aproveitamos e facemos obras, preocupa. Claro, esa preocupación é que non se quere... Claro, iso molesta. Pero é a realidade. Repito outra vez, as obras hai que facelas ben, dentro da legalidade. Pero están ben feitas. Non está ben feito. Vamos a ver, Que porque está vai caer, instalada nunha parcela de uso deportivo. vai caer, De uso deportivo. vai caer. De uso deportivo, por que? Pero os tic me queren minutos. Que pode estar ali. Pero usted non sabe que esta depuradora, que este elemento antes estaba colocado aquí e agora está colocado aquí. Ela ten dos metros por arriba, que usted montou a lousa por arriba, a depuradora que entraba tamén. Na cota da acera, usted está a 2 metros máis baixo que a cota da acera hoxe, que fica acima da roda. Usted pode medir a zona deportiva que queira. A depuradora que entraba e aquí a mí que me está preguntando. Que película se quer contar? Claro. Entonces, aquí veo a Xunta e a Xunta veo que ver e ver na parcela. Non pillar ningún tipo de problema. No, si non tiña algún, está complementar. Que queres que se non está operativa, se non hai vertido, é o que ten. No, é que ten que estar funcionando. Estamos terminando. Outro tema. Non cambiamos, xa. Se quero testar outras cousas, non? Nada, Sí. Porque se gastaron 700.000 euros dos proxectos e tuvo que terminar 10 obras. 300.000 euros. 6 obras, 300.000 euros, en dos proxectos, e ao final tuvo que terminar 10 obras de conexión, que ainda está sin funcionar. E as obras, o diñeiro que non destinado ao proxecto, executouse o proxecto. O cambio da plataforma que llamamos aquí, vamos a repetir, que esta plataforma que xa non pienso. Pasado por un motivo. Por líquido non quero que nos pase no líquido como nos está pasando na depuradora de San Pedro. Que normalmente todo o vertido que temos que ali ten que pasar bombeado, pasado a depuradora, cando usted encontras unha cousa. Que normalmente
cada minuto, todos os minutos durante as 24 horas do día e durante todo o ano, ese motor está funcionando constante. Entón, nós quixemos editar este sistema, integrarla, entre a súa gravedade, o seu peso, e entre o líquido da propia depuradora. E así usted evita un aforro enerxético moi considerable. É que película de contar, non pude pensar no primeiro proxecto. Estou contando, Pude pensar no primeiro proxecto, vai que esperar todo o proxecto, captar cartos, e despois, pero vai a viaxar obras ali. pero como que non proxectos? Chegar a certo non proxecto. Pois se toma a decisión e os di, mira, cada aforro enerxético se pode fazer aquí. Que gastamos e que aforramos. Eso é funcionar. Porque a depuradora é a mesma situada solamente máis en contra da máquina, é na máquina. Outra, preocupa. Non me preocupa. Non sei o que lle preocupa. Porque se certificou e se pagou tamén ese instante colocar máis pouco os palos eléctricos. Hai 2 anos se certificou o primeiro proxecto. Si, pero que paras de Claro, depuradores, non hai problema. Por que me falas que de paras? Claro, tiña que funcionar, tiña que ter electricidade. Ou instalamos ahora por onda naval. E falan agora mismo de un proxecto sin conectores. Primeiro, unha subvención para que tentar un poquinho, unha subvención que é un pouco un par. Para que funcione. Se ten retiro, normalmente pode funcionar. Que ten que ter esta instalación. Eso, pero xa que No, manter non se puxe ainda poucos casos. e a continuación fíxose outro proxecto que foron dos colectores. Sí, estou preguntando polo primeiro. Entonces, Aí te cantou unha partida de bombas e de cuadros eléctricos que non se colocaron. Está dentro da máquina. Logo fora para que se posta. Iso é a cometida. Unha cousa é a cometida e outra cousa son os cuadros da máquina. está moi Iso está nos cuadros da máquina, están dentro da máquina. E o cuadro de fora é a cometida de Fenosa. Non ten nada que ver con B. Non ten nada que ver con B. Pero vamos a ver, cando se montou o primeiro equipo, cando se gastaron os 100 euros da primeira fase, non tiña que traer esa depuradora, justificaron vostedes. Teño moito Veo o conselleiro aí dicindo que era para darlle servicio ao matadero. Pois non o matadero, tiña que meter unha depuradora e podía estar posiblemente en fase de cierre, que era o que se decía a de Galicia, que estuvera un matadero. A hoxe en día está o matadero conectado á depuradora. pero non fala usted Está conectado á depuradora, depuradora. está conectada á depuradora ao matadero. Diga, sí ou non? Pero, de que conselleiro me fala usted? Non tengo conselleiro, de que hai dou a subvención. Pero Que hai dou a subvención. esa subvención hai todos os anos. Sí, ana todos os anos, efectivamente, engañando. A subvención por Preguntamos, está conectado ao matadero? Está enganchado cos colectores novos á depuradora. Outra cousa é que o matadero non estea enganchado no colector novo. Iso son cousas distintas. Porque tiveron que cambiarla, porque da maneira que a instalaron a primeira vez, non funcionaba. Pero iso é mentira. Xa te expliquei a usted, iso é mentira. 30 centímetros por encima do outro e ainda que funcionou. Volver a casa apliquei. Me parece a mí que iso é un control. Non se, nunha palabra non se entera, non sabe usar ningún destino. Nunha palabra ni se entera. Se enterara de algo, por menos sería calado. Non se entera. Non nos enteramos. Porque claro, es perfectamente que hai. Se enterara de algo, entonces algo vería. O sea, se o cometida estaba funcionando. Ao final, preocupa-vos que se fajan obras. E vou repetir, o matadoiro tuvo que comentar unha depuradora pola cuestión que normalmente esta depuradora ten usted de subvención que teña todos os anos e ao mesmo tempo dá vendo este tipo de subvencións. Non se aproveitar? Bueno, pois é o que pido, sí. Usted está vendo como plan parcial. Sobre ese tema, No plan parcial, cada parcela ten que colocar a súa propia depuradora antes de verter a red. Cada parcela. Eso é como plan parcial. e se usted monta unha general, cal é o problema se usted agora mesmo que estamos neste momento todo o conxunto de Europa e parte do mundo para eliminar todo o residuo que podamos eliminar, favorecendo o medio ambiente? Bueno, se eu digo estas son subvencións, aproveitadas, en canto as dan, aproveitadas, que non costan nada, que decir que aproveitadas, que son necesarias. Pois que se molesta, se molesta, prova, sí, fica aquí. Está ten que funcionar, está funcionando. Outro tema.
Bueno, sí. Imos logo polo de asesor de Gres, que xa parte de Castaño Sur. É dicir, Que lle pasa a la obra? unha obra que foi certificada en noviembre do 23, a hacer 2 anos agora, sigue sin funcionar. A cabina estaba sin terminar. Que non sei, sabes. Está sin terminar. Ahora, mira, claro, foi un pruebas ali hai 2 semanas, con un generador, por qué? Tampouco está funcionando, porque non hai... O meteor ahora tiña un... E logo, se usted me di que está a que viene sin terminar, non te me dices. Por eso, si todo eso pagou, estaba terminada, funcionando. Aí está. Pero por que sabe usted que estaba a que viene sin terminar? Ese que Ah, entonces hai unha porta que estaba reforzada, entonces a gente reforzaría de esa maneira. Hai unha porta que apareceu reforzada dentro do propio ascensor. Sí. Recordo, ese edificio é público, pode entrar, pode estar aberto, pode entrar que queira. Pero non é, Tiñen vostedes. Pero non reforzar Así estaba. pero non reforzar a porta do ascensor. Había que ser más horas. Vai, eu non sei. Eu sei que non vende a apareceu reforzada. Forzada cando ti cerra automáticamente que nada que cerra e aplica Carnaval. Eu creo que lo vamos ao pleno, normalmente das 8.000 euros para meter unha cometida e máis para cambiar de toda a instalación eléctrica o que é o de Si hay que sigue está funcionando determinado, cada uno. Se paga. Un gato se paga o que. está funcionando, está terminado. Cada una Hai 2 anos. Eu vexo un pouco No, pero moi vexo demasiado no. porque ahora mesmo usted a subvención foi única e exclusivamente destinada ao que era o habitat. Pero máis. Ahora mesmo a alimentación temos que darlle a nós. Pero non che vai gustar ascensores a nós, porque a alimentación teña que dar o propio consello. E nós ordenamos esa alimentación temos que ter a cometida a nós e máis por encima. Se quere que se pase unha oca, encontrámonos que con esta oca que nos obliga a cambiar toda a instalación de todo o auditorio, porque se non cumplen a normativa. Claro. Oye, fillo, que non terminou o seu día a cabina, independientemente que subera xa electricidade ou non. E cando a red de contratos agora ten que estar funcionando cando se reflexiona. Funcionando. Non ali, se non pudo poñer na tua casa, esa é a porcaría outra vez. Habrá A subvención non se básase de que usted, a subvención está destinada como está. Hai un montón. E a parte de Se basa. usted ponente se quere, que dé e alimenta. Ni siquiera terminaron a cabina. Como me dixo usted en outro día, que normalmente que había ascensores que eran monofásicos. Sí, claro que hai. Pero este é un ascensor de un 40 por un 40 a 11 plazas e 900 kilos, no cual non nos salimos. Aquí, mire, aquí ten usted un dato que me mandou entón, hai este tipo de ascensor, que normalmente a capacidade de 900 kilos non se move como non pasa. Segura. Ten razón. No, seguramente non. Sabes canto vale un adaptador? Como non pasa? 900 euros, se resolveu o problema. Non da 8.000. 900 euros vale un adaptador. Aí, usted sabrá. Claro, sei, eu estou aquí. Non vamos a meter como temos, hai que colocar o que vai construir. Non hai. Alimentar todo, que normalmente a cometida non vale máis errores. Pagando cousas que non fixeron. que máis. Por último, un tema de que se nos explique, bueno, xa non vou falar dos sectores de comunicación, todo o que se facturou neste concello, que sigue facturando, novos contratos con asesores. Iso non toca neste pleno. Sí, é o último. Sí. Sí. Bien. Sí. Se nos pode explicar por que nos últimos anos pagaron casi 7.000 euros por problemas calendarios, e resulta este ano que non nos fai a empresa esa de comunicación que tiene contratada, que fai unha empresa do goberno, fai máis calendario, os outros, idénticos, idénticos.
non estamos falando de outro material e outras calidades. E vale caixa mitad. Porque o mercado vai a ter. Eu vou dizer a usted, porque realmente que usted encarga de un proyecto que o obra e que non vía do seu punto de vista. Pode cobrar máis, outro que está no mercado libre. Nadie está obligado a cobrar os costos iguales. Pero que me chama a atención. Cada un ten o seu punto de vista. Non lle chama a atención. do mercado, que é que digo a usted? Se non lle chama a atención. A mí non me chama nada a atención. Eu vendo ahora mesmo os 22 non me chama a atención para nada. Pero, joder, non me chama a atención. Non chama a atención. Non son capaz de que unha cousa me chama a atención vendo o que estou vendo aquí, preguntando por as obras que están máis ou menos e que se considera máis ou menos que están ben ejecutadas. Todas elas. Non me chama nada a atención. Eu vendo Aquí xa vemos que Oye, vamos a ver, é que chama moita atención que haxa un someto do asesor que había antes aquí, que era o asesor de comunicación, que era o home de todo. É unha referencia así, tamén para concienciar un pouco. Calendario esta que era de 2022, 2.500 calendarios, 5.747. Cultura BNS do mesmo artista, ano 24, 6.800 os mesmos calendarios, 2.500, utilizando o mesmo formato, as mesmas páginas, o mesmo gramaje, e todo eso. Calendarios do 2025, feita por unha empresa de la LIDI, e incluso máis calendarios, 2.900 calendarios, 3.950. Este do 2023, a empresa é Comunicación Cero. 6.800, utiliza a mesma, 6.806.25, 2.000 calendarios. Buscamos moita atención esta empresa de cambio de foros, a cambio de contrato, unha empresa de fora con máis calendarios, os mesmos formatos, o mesmo gramato, sen riquísimos marcos. Ahora nos preocupará o objetivo, si lo que podemos señor estuvera duplicado, durante o catalán estuvo aquí. Que te preocupa? Mira, nesa comunicación que fixeste tamén facía de referencia que gastáramos 170.000 euros entre calendarios, prensa e comunicación. Resulta que fixen as contas desas facturas en concreto 70.000 euros, o sea que se vos colou un por diante. E xa non é só iso, senón que os precios poidan coincidir dun ano a outro, pasa en todo, pasa nos seguros, pasa en actuacións, pasa en actividades. Vale, diferentes empresas, pode ser. Que va, cantas empresas hai? E mira, vou vos dicir máis, eu non vos vin tan preocupados ou preguntando. Nós cando chegamos aquí, nos seguros, en seguros estaban o 99% nunha aseguradora. Había 120.000 euros en seguros que estaba pagando este concello durante anos. Que casualidade que cando metimos nos man, que as mesmas coberturas estamos pagando a día de hoxe 45.000 euros. E vou me meter máis alá. En teléfono, estábamos con Movistar, 1.300 euros ao mes. Metimos nos man, a día de hoxe estamos pagando 700 euros as mesmas líneas. E vou dicir outra cousa máis. Cando nós chegamos aquí, encargástevos moi ben de borrar todos os datos, de sacar papeles, de borrar hasta nos ordenadores. Por borrástedes hasta o Word. Pero que casualidade, señor Otero, que se lle olvidou no despacho da alcaldía, a parte do currículum da súa filla, unha tarjeta de Movistar co seu nome e apelidos. Entón, igual, teríamos que preguntarnos que pagou este concello e a quen lle pagou. E enseño para que poidades ver, vale? Para que non pensedes que estou mentindo. 6 anos, agradamos que aquí. E non teño máis que dicir. Non teño nada máis que dicir. Non teño nada máis que dicir. O ayuntamiento non se pagou ningún céntimo, se vostede. De onde salen os 120.000 euros que se pagaban en seguros e que a día de hoxe son 45.000 coas mesmas aseguradoras inclusive e as mesmas coberturas? Eso sí que deixa un temblado. Sí, deixa un posto. Igual, antes de falar, e mire, eu voulle dicir aos seus compañeiros, eu entendo, ao final eles intentan defender o partido e non o coñecen a usted, nin coñecen como traballou, pero igual, antes de falar, deberíades pensar o que ides dicir.
Sí. porque non hai moito que defender aí. Non hai moito que decir. No, xa se ve aquí no dos calendarios que houve un aproveitamento Non teño moito máis que creo decir. mira, sinceramente, hai malversación, falsificación. Sí, o que vostede fixo. Pero vamos, a arquitecta está certificando unhas partidas que non se fixeron porque se certifica. Pero vamos a ver, usted sabe quen fixo os proxectos, para empezar, quen os firmou? Arquitecta de quen? Quen era a arquitecta que firmou os proxectos? Porque non é a que está, A arquitecta que fixo a certificación. Igual tiña que mirar ben. Que fixo esa certificación de obra? Igual tiña que mirar Que fixo esa ben. certificación? Igual tiña que usted mirar que ben. No. Sí. Se vostedes... Sei que se puxo nervioso, non se preocupe. Que non estamos todo lisa llama, bueno, pues que viva o desfalco. Sí. O desfalco era o que había. Que por olvidarse aquí unha tarjeta de teléfono. Sabe Dios canto máis borrou. Debe dicir que casi 300.000 euros a Xunta, 200.000 euros a Xunta, para meter unha depuradora en marcha e o día de hoxe que está sin funcionar. Por certo, a metade das 50.000 euros para poñer un a metade das edificacións que ten na súa casa de de alta tamén, pago por ela. Está moi preocupado. Oye, pues vostede sabe, pregúntele tamén ao señor alcalde que as días de alta tamén as súas tamén. Sí, no. Está reconocendo logo que non os está pagando, gracias. Está moi preocupado. Sí, no, no estamos preocupados. Usted debía estar preocupado por la gestión que quere tapar de todos aquí, sinceramente, la corporación non pasa nada. Pasa nada, pues se non pasa nada, sigan así, que non pasa nada. Pero non pasa nada sobre Eu só lle digo aos que están con ustedes, que pensen ben con quen están. Dalle dicindo de euros a mí Pero eu digo que pensa o ben. Igual non tens que defender tanto o indefendible. Porque ele tiene que defender. Ele tiene que defender. Aquí, eu teño papel, non me digan que nada. Está todo aquí. Os que queren plantear plenos para cobrar, é o que hai, unha plantear para cobrar. Sí, que é o que Entonces, eu sei no que as obras faceras que molestan, sabemos que molestan, claro, pero hai que facelas, e cando o diñeiro normalmente nos ven unha subvención que moita falta nos fai. Eu entendo. No, Sí, só a pegar que reposo grande de documentación. queres mandar a documentación a Fiscalía. Si eu, há preguntas que poderán contestar, que tampouco creo que sexan tan complicadas de responder, non? Por exemplo, porque os traballadores de vías de obras, que se meter un pau de soda da depuradora, por exemplo, e se é certo que está certificada, sí, está certificada a obra do ascensor, non acabamos de entender como pode estar certificada sin estar en marcha, a verdade. Non entendo cales son os criterios dos técnicos para certificar esa obra, nada que non acabamos de comprender. Pero os calendarios son algo moi chamativo, realmente, cando a última empresa que se fixo o calendario leva aquí instalada toda a vida. Non entendemos porque se tiña que tirar unha empresa que levamos denunciando durante 6 anos, durante os outros 4 anos que tivestes contratado externamente, e cando había medios aquí suficientes para poder facer e sacar adiante ese tipo de traballo. Son cousas que non acaban de quedar moi claras, non? E a de súa persoa non se entender. Bueno, que fixo el oro e el moro durante 4 anos. Me parece algo que se pode... É un bulo, o bulo non era, E si procede e estades, animamos a que idades para adiante a tomar medidas, a aprobar medidas. Mais que nada porque non quedou nada claro por parte do sector. Algo máis, nada, que para responder a Fiscalía pero mandar usted. Para nós que dimos co secretario ante este pleno que el que remita a documentación a Fiscalía, para que a Fiscalía determine os que escollen todo pequeño
Ahora nos vimos, Pero o Educación- secretario evita, evita esa documentación e a Eso secretaria ten a obrigación de remitir o Eso Eso expediente. toca a ustedes, toca a ustedes. Agora estamos no teiro. Estoy muy preocupado, está muy preocupado. Yo que queda más preocupado, es lo que digo, ¿no, Miguel? Bueno, se levanta el